Antonio Pérez doa ao Concello de Ribeira un dos seus cadros. Trátase da obra titulada Rapeteiros da secada, que estivo exposta este último mes no Lustre Rivas. A exposición do artista Antonio Pérez, titulada Ribeira, Mulleres, Homes e Peixes, pechou as súas portas. A mostra estivo durante un mes no Centro Cultural Lustre Rivas e unha das obras exhibidas volverá a ser exposta, xa que o seu autor acaba de doala ao Concello de Ribeira. Porque penso que foi un éxito de público e de crítica, e vamos, que a satisfacción para min é plena. Quero donar este cuadro que está aquí a nosas espaldas, Os Rapeteiros na secada, para que quede para o pobo de Ribeira. Agradecer ao Concello de Ribeira todas as facilidades que me puxeron para realizar esta exposición e o catálogo correspondiente. Trátase da obra titulada Rapeteiros na secada, que pintou no 2008 representando a zona de área secada. Representa un oficio antigo que agora xa non está, creo que está prohibido, porque arrastraba moita cría de peixiños pequenos e destrozaba un pouco o fondo, e non está agora permitido. O paisaxe, a área secada, que é unha playa moi recolleita, que tiña moita cría de serráns, chupitos e cousas así, todo na ensenadiña pequena que fai. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, afirmou que o Concello ribeirense son os que teñen que agradecer ao artista o seu traballo e a súa obra na que Ribeira está moi presente. Non só é un pintor pois afamado en toda a comarca, que contribuye ca súa obra ás exposicións que este Concello fai, tamén dentro das exposicións de Barbantia, do propio Museo do Gravado, participando nos seus cursos de gravado, é dicir, é unha persona polifacética da cual nos sentimos moi orgullosos, porque ademais enraíza directamente co que é a esencia de Ribeira, non, os seus paisaxes e o mar, non? E, polo tanto, bueno, para nós é unha honra a súa cesión. Buscaremos un lugar importante para que a súa obra hoxe donada tamén sea reconocida e vista polos veciños.